A forza que preciso para liberarme do machismo é esa que me nace dentro. Esa que fai que sin sequera eu mover unha man, ti non te atrevas a poñerme a túa enriba. A forza que preciso é a que fai que o meu poder resida en min e non o vaya entregando por aí a quen promete non sei que de protección, anticipando, sen sabelo, o que vou necesitar se yo entrego a él. A forza que preciso para liberarme deste demo é a que me mantén erguida e forte, sen facer esforzo, sen facer máis nada que ocupar o meu lugar, o lugar que me corresponde, nin máis nin menos. E se te sentes invadido polos meus actos, entón revisa onde te apoltronaches. Igual ese sitio xa tiña nome e non era o teu. Así que vai, fai o que teñas que facer. O tema non vai de ti. O tema vai de min, vai de nós. O tema non vai de músculos, vai de forza.